O enoturismo de Galicia presentouse en Madrid unido e forte. As cinco rutas do viño galegas, incluída a de Rías Baixas, tiveron na capital de España a súa posta de longo nun workshop co que quixeron dar a coñecer toda a súa potencialidade. Lo interesante de esta marca es que estamos juntas todo Galicia, las cinco rutas, nos apoyamos desde hace ya 4 años. Yo creo que esas sinergias son fundamentales porque yo creo que sumar siempre es positivo y si queremos colocar a Galicia en el mapa español como referente en enoturismo era importantísimo que no saliésemos las rutas de forma independiente. O evento organizado polo Clúster de Turismo de Galicia presentou unha oferta ampla co viño, por suposto, como protagonista. Se oferta todo tipo de actividades enoturísticas, enogastronómicas. Nuestro eje central es el mundo del vino, efectivamente, la gastronomía va muy ligada a esta oferta que hacen las diferentes rutas, pero también en esos workshops se encuentran alojamientos, opciones de turismo rural, empresas de ocio. No sector entenden que agora é o momento de captar fóra de Galicia potenciais vías de negocio. Había que salir fuera, ¿no? Y la verdad es que los datos que recibimos, en nuestro caso en Rías Baixas, del perfil del enoturista o la procedencia de la gente que viene aquí, que de perfil nacional, mayoritariamente es Madrid, ¿no? Un gran porcentaje es Madrid. Á cita acudiron 25 empresas galegas. No evento participaron uns 200 profesionais representando a axencias de viaxes, empresas organizadoras de eventos e congresos, a asociacións sectoriais e medios de comunicación. La gente se quedó impresionada, ¿no? Se quedó impresionada de la campaña que hemos hecho, de la seriedad y del bien hacer de todas estas empresas. Contamos con la asistencia de todos los presidentes de las rutas, que mayoritariamente son presidentes de los consejos reguladores. Estuvo el presidente del clúster, quien alabó esta propuesta nacida de las propias rutas, ¿no? De esa necesidad de juntarnos y sumar. Pra a ruta do viño Rías Baixas, o evento tradúcese en infinidade de posibilidades de cara ao impulso de eventos sociais nas adegas asociadas, sobre todo para aquelas máis tradicionais vinculadas ao patrimonio histórico e natural da subzona. Despois cataremos tres albariños.